non sei como calificar a intervención, non sei se nos veñen a tomar o pelo, se directamente teñen algún respeto por esta institución, ou o que pasa é que estamos ante o de sempre. O primeiro é que faltaría respeto a esta institución falar de competencias cando sabe, porque é o responsable máximo de Aguas de Galicia, que o mantemento das condicións marítimo-costeiras das nosas augas, según a Directiva Europea, é da Xunta de Galicia, é deste país, e polo tanto non escurra o bulto. E segundo é que vostede me fai un relatorio dun proxecto que ni sabe cando vai a empezar, nin hai un euro licitado, nin hai un euro orzamentado, e que polo tanto non pode decir ni siquiera cando vai a comenzar, pero si describe un proxecto donde non hai ningún compromiso político para que se faga. E o de sempre, hai que buscar outro culpable, ah, o concello, e aparte como non é dos nosos, o concello son eles que non saben facer a tramitación. E o de sempre, que é unha absoluta falta de respeto, pero o que xa é a traca definitiva é que no 2010 empezaron a traballar en dar solucións. No 2010, eu non sei en que ano estamos, creo que 2016. Bueno, non van mal, eh? Dende 2010 ata 2016 vostedes foron incapaces de facer nada porque hai trámites moi complexos, e agora dicen que van a empezar a facer as cousas. Son 6 anos. Se un goberno é incapaz de facer isto en 6 anos, e resulta que ese mesmo goberno recurre sempre ao paleolítico para falar de 3 anos e medio de un goberno que parece que deixou todo destrozado, que non é santo da miña devoción aquel goberno de fai non sei cantos anos, pero que vamos, de 2010 hasta hoxe, que non foran capaces de facer nada e digan que son os trámites dificultosos, é o que digo, que non hai intención. Empezaron os problemas no 2006, no 2010 empezan a analizalo, e hoxe o que teñen é un estudio, pero nin un solo prazo, nin un euro licitado, nin nada iniciado, e, o máis grave, nin unha sola data fixa para saber cando se vai a facer. Por lo tanto, o que estamos é o de sempre, publicidade e propaganda enganosa do Partido Popular. Habría que levar o Partido Popular ao Tribunal da Competencia e ao Goberno para que os denuncien e fagan algo con vostedes por publicidade enganosa, porque o único que fan é publicidade e propaganda enganosa, pero non hai nada detrás desa cuestión. Por tanto, eu lamento profundamente que a resposta sexa que non se vai a facer nada, porque iso é o que hai detrás. A resposta é que non se vai a facer nada. Esperamos, polo tanto, que ante a incapacidade de un goberno que non é capaz de facer nada, pendente da decisión do dirigente máximo, do líder amado, que agora xa teña a decisión do líder amado, pois que fagan algo, ou senón, en todo caso, que deixen ao seguinte goberno que chegará a este país que faga as cousas dunha forma correcta, xa que vostedes está claro que non saben nin queren facelas, porque a política é unha cuestión de prioridades, de criterios, e non as teñen vostedes. Moitas gracias, señor Fajardo. Estou seguro que non estamos de acordo no significado da palabra